Non imos facer unha moción de censura para facer a Rafa Domínguez alcalde de Pontevedra. Non habería un acordo para darlle a alcaldía de Pontevedra ao Partido Popular. Deste xeito, o Partido Socialista reafirmábase na súa postura sobre unha posible moción de censura co Partido Popular. Iso si, Iván Puentes ábrese o diálogo con Domínguez para facer gobernable a cidade. Se o señor Domínguez quere falar de verdade, de proxectos, de obras, de actuacións, de acordos entre o seu partido e o noso partido para sacar adiante e para desbloquear todas estas cuestións que o BNG e que Miguel Anxo Fernández Lores non queren executar en Pontevedra, nós estamos de acordo porque a nosa primeira prioridade, independentemente das siglas, das nosas propias, é que Pontevedra sexa gobernable, que Pontevedra non estea paralizada. En todo caso, Puentes adiantou que estas conversas non serán antes das eleccións á Xunta de Galicia do vindeiro 18 de febreiro. A proba fundamental será despois do 18 de febreiro, que se sente a falar unha vez que pasen as eleccións autonómicas, que se sente a negociar cada un destes puntos e, sobre todo, el hoxe vicepresidente da Diputación de Pontevedra, que se sente a aportar solucións xunto co Partido Socialista para cada un deses puntos, pero que a nós non nos utilice para facer a campaña electoral de Rueda nin para facer a campaña electoral do Partido Popular. Ata entón, que se dedique a facer a campaña co seu partido, co seu programa. O líder socialista volveu referirse ao papel do alcalde da cidade e do BNG neste bloqueo na política municipal. Fixo un chamamento a Miguel Anxo Fernández Lores a establecer o diálogo co PSOE. Se está disposto a cambiar de actitude, está disposto a falar, está disposto a dialogar e está disposto a consensuar, que se sente, que nos chame. Si a conclusión a que chega despois de reflexionar é que non, eu creo, sinceramente, que debería asumir que chegou o momento de dar o relevo, que chegou o momento de poñerlle fin a 25 anos de alcaldía, ao mellor chegou o momento de darlle o relevo a outra persoa que sexa capaz de traer aires novos, novas actitudes, novas formas e que crea de verdade no diálogo. Puentes incluso apelou á militancia do BNG, pediulles que fagan ver a realidade da situación, dixo, á cúpula do seu grupo na Corporación Pontevedresa.